agora? Bueno, vamos explicar algo da cousa de un día. Eu, o 18 deste mes, xa cumplo 74 anos. Dentro do Cousein, vos explicar un pouquiño do que pasamos aquí no Sisto, en Sabiña. Mirade, en primeiro, xuntábanse todos na casa dunha que lle chaman a cenasaria. E aí preguntaban, a ver, cando matamos o porco? Entonces, dixen, ai, a mí aquel sábado non me fai xeito. Bueno, pois facémoslo para outro sábado. E depois dice que o mataban, cada un na súa casa, e ve mirar cal era o mellor. E a noite viñan as amigas ou familiares de cada uns a comer con distintas familias. Era unha familia, éramos todos moi unidos, máis que hoxe. E cando viñan os carnavales, empezaban a facerlle un candeiro de boado e facían filloas, levaban o día inteiro facendo filloas. Pero claro, había veces que había algunhas que tiñan, era moita xente, e cando pensaban que tiñan o plato cheo, xa non lle quedaba nada, porque cada un íbanos a comer, iban os fillos da casa, a máis íbanos nós. Eso era sempre na casa de Nasaria, porque era onde estábamos sempre valillando, e xogando, e facendo mil cousas. Como eles eran tantos, e nós éramos menos, pois xuntábanos ali todos. Entón, había unha penillade que éramos hasta 27 personas. E claro, antes non eran as cousas da hora. Caretas non tiñamos, e collíanos un cacho de cartón e facíanos unha careta atada con cunha goma por un lado e polo outro para aguantar nas orellas. E con tisón non, cando está a borrarse o tisón apagado, pinta negro. E entón pintábanos todo alrededor formando o ollo, a mala boca e a nariz. E si eran as nosas caretas que tiñanos algún día. E as roupas eran das que había na casa. Por exemplo, roubábanos moitos pantalóns e roupas a Arturo que lle se cabreaba, moitas veces coas nosas cousas. E na miña casa tamén, en todas, roubábanos sempre roupas de todos lados, dun lado, do outro e do outro. Por exemplo, Gracia do Paneco sempre nos axudou en todo. Ele nunca se disfrazou, pero ele era unha das pioneras para traernos sempre roupa e animarnos a que fóramos disfrazadas cos carnavales, os entruidos. Entón, sí, Mercedes Fina era outra que viña sempre, todos os días casi viña pola porta petando e disfrazada. E cando era os sábados, vestíanse todas. As mulleres poñían moitas tetas postizas, a máis un cu moi grande. E cando viñan os mozos, que viñan de camariñas a montón, pero sempre andando, e iban andando, porque era a única forma de poder chegar a Seviña. A máis tamén viñan as luces Santa Mariña. E resulta que cando viñan para desfarrapalas, para saber quen eran, non había forma de collelas. Como, por exemplo, miña comadre era Rosario de Dore, que era un encanto de muller. E ese pintaba a todo o mundo, pero a ela non houve ninguén que fora capaz de toreala. Entón, depois vestíanse de entruidos e marchaban de casa en casa. Iban hasta a casa da Morena, que había unha palillade, e aí estaban mirando a ver quen había máis guapo, máis feo, quen eran. Íbanos hasta Gandre, depois na Gandre tamén se paraba. Donde se paraba moito era na casa da Agude, que ali ainda tocaban e bailaban, e había mil cousas. Depois viñanos hasta a casa de Ramoniña da Ribona, que estaba aquí no cruceiro abaixo da casa de Sare. Ata Saraño tamén iban algunha vez. Pero, depois, o sitio máis importante era sempre no Sisto. Chegaban, se paraban as almohadas e todo o mundo a bailar, a tocar as panderetas. Carmen de Manuela tocaba panderete, a máis ben. Hipólito tamén, pero como Hipólito a veces disfrazábase, pois non era tanto. E entón viñan a bailar. E resulta que pasaba o seguinte, como calzados non había moi bons, algúns traían socos, e deses socos fortes que iban tron. E resulta que vai, e dixenlle elas, mire, ti se queres bailar, quita os socos que se non písanos. E o pobriño que facían, descalzábanse, e bailaban descalzos, pero claro, era medeire. Pero a veces iban ou con calcetins ou sin calcetins, e así andaban sempre. E depois, pasando máis o tempo, xa facían orellas. Eso xa era unha cousa moi fina, porque as orellas fui pasando máis tempo. E así fomos pasando o tempo, moitos anos. E depois viñeron os carnavales máis bonitos, máis grandes,
é máis formado de outra forma, pero o máis divertido, po meu gusto, foron sempre os de antes, que cando estaba nos países de moral, viñen a señora Ingrasa do Pena que dicía, a ver, carallo, preparadevos e ide, hai se que ir disfrazar e marchar polo mundo adiante. Que vos ide quedar de terceiras? Non, señor, vos andar as primeiras sempre. Que o sexto ten que pelear sempre co cruceiro máis co outro lado. E así que tendes que ganar sempre. E iban todas a vestirse e lo marchaban tocando como a comparsas. E rindonos polas calles. E como non había luz, iban polas cañeiras, unhas que ian por riba das outras, e levaban un tisón de lume soplando para poder ver un cacho do camiño. Ese era o que vi. Miña tía Sofía tamén era unha persona que sempre tiña gana de contos. Collía a María Elena da Rojita, que era unha rapaza que ia panillar a Santo Dela, e dixía, ale, vamos ca nosa careta, con nosos vestidos, e vamos que aquí abaixo. E había moita xente en Seviña, moi divertida, que tamén Dine sempre estaba agardando as liñas e malas cousas para que non lle foran roubar, que sempre teñía medo que lle roubaran. E Pepe de Elvira, que era o pai de María Elena, a máis Carmen de Soline, e Lola de Mercedes, que xa morreron todos, foron puseronlle un pelleiro de brume, puseronlle na porta, na ventana. E ela, para espantar a xente, pensando que ela estaba levantada para que non lle foran roubar, colliu e puso un pau con sombreiro en ribe. Pero ele puseronlle, e despois ele, a Margeliña dormiron hasta as 11 da mañá, que tiñan a ventana tapada. Eso pasaba sempre nos noles, que estaban con contos de risas e de alegrías. E ese formaba todo. E pasaba moi ben. Está ben.